están sufrindo vostedes de conxuntivite estes días? Estamos en primavera e disparanse os casos. Si paso moitas horas estudiando pode ser, pero do que é do polen a alergia non. Puede ser por el polvo, porque te entra una pestaña en el ojo, cualquier cosa de maquillaje. La alergia, el uso de lentilla muy prolongado, sin hidratarlas bien. Yo creo que la mayoría de las veces es porque o dormí poco o porque llevo mucho tiempo con las lentillas puestas. Teño uns colirios e, bueno, xa se estás con conjuntivitis, ir á farmacia e que che den pois, o respectivo medicamento. Pero fisiológico, agua, norra, caldo y cosas así. Cando era pequena, a miña avoa contábame que se os lavaba con manzanilla, pois ou pasábaseme antes ou deixábame de picar tanto. Entón, pois eu fago e vaime bastante ben, a verdad. Bueno, pois saben que é un problema que preocupa na rúa, sobre todo cando chegan estas datas, e sobre o que hai, obviamos, hai moitas dúbidas, porque cando falamos de conxuntivite, que é, Héctor? Pois a conxuntivite non é outra cousa que unha inflamación da conxuntiva. É dicir, temos por aquí esta maqueta do ollo para explicalo, e a conxuntiva é unha capa que recobre por fora o ollo, unha capa transparente, e claro, cando se inflama, se pode inflamar por un virus, por unha bacteria ou incluso por unhas alerxenos que se pousan sobre o ollo e inflaman, pois produce toda esa serie de sintomatoloxía que tanto coñecemos cando se inflama esta capiña de fora. Héctor, cales son os síntomas xerais digamos, da conxuntivite, para non confundir con outras historias? Pois mira, o primeiro que vamos notar é como que temos unha sensación de area no ollo, non? Estamos aí seguido parpadexando porque notamos como que temos algo dentro, como se nos entrara area. Logo, pois temos tamén inflamación, notamos un poquinho máis de lagrimeo, picor, escozor, incluso ás veces pode chegar a ter como unha especie de secreción purulenta e de color feo, como vamos a ver despois, que tamén pode chegar incluso a pegarnos as pestanas unhas ás outras. Pero sí que o típico e máis habitual, ollo vermello, que pica, que lagrimea moito e que parece que incluso que tes aí algo metido dentro, pero por moito que laves non sale nada porque non tes nada en realidad. É algo moi incómodo, sí. Eu creo que máis que menos sufrimos en algún momento da nosa vida unha, pero claro, hai distintos tipos, que é o que imos repasar con Héctor agora, e creo que é interesante saber que tipo é, porque supoño que o tratamento será diferente. Claro, o tratamento é diferente, o abordaxe tamén, e sobre todo o contaxio. É diferente tamén, é moi importante isto, porque ás veces que decimos, cando entra conxuntivite na casa, van caer todos, pero depende de cal tipo de entre na casa. Por exemplo, se temos conxuntivite vírica, que características ten, como se contaxia, como hai que tratar? Pois mira, a conxuntivite vírica empeza sempre afectando a un ollo, a un ou dos dous. Que pasa? Que en 24 48 horas case sempre vai afectar tamén o outro, porque salta ao final dun ollo a outro, porque nós mesmos andamos tocando e pasámola de un ollo para outro. Non vai picar moito, non hai moito proído, a verdade que é unha conxuntivite que é máis molesta que por proído, pero realmente sí que vamos a ter moita secreción, moito lagrimeo, unha secreción acuosa, transparente, como se foran lágrimas seguido, e pode ser algo amarelenta, pero non moito. A parte importante é que contaxia moito, moitísimo. Xa che digo, en 24 48 horas vai a saltar a outro ollo, e como non teñamos cuidado tamén os fillos, os pais, a todas as persoas que teñamos ao redor. Se falamos da conxuntivite bacteriana, que diferencia hai? Pois a principal diferenciación entre a vírica e a bacteriana vai ser o tipo de secreción, é dicir, o que bota o noso ollo. Veíamos que na vírica, tamén, neste caso o contaxio igual, tamén contaxia moito, salta dun ollo para outro en 24 48 horas, pero na vírica esa secreción era máis transparente, un poquinho amarelenta, pero máis transparente. No caso da bacteriana, secreción verde, secreción amarela. Sí, polo lacrimal, imos ver, e polo propio ollo vamos ver que bota, de feito, cando nos levantamos pola mañá, temos un ollo, un párpado pegado ao outro, casi nos custa abrir o ollo porque temos un montón de legaño, un montón de secreción aí pegaxosa, e vamos a ver ademais que verde, que purulenta, que moi fea, e que xa alerta moito eso. Entón, a diferencia principal, sobre todo entre a vírica e a bacteriana, é a cor do que o noso ollo bota. Non sei se temos por aí algunha imaxe para ver estas supuracións, non? Das que está falando Héctor, e claro, Héctor, se temos conxuntivite, que dicía eu que agora nestas datas pode ser bastante probable, a conxuntivite alérxica. Claro, cal é a diferencia cas outras dúas? A diferencia fundamental é que esta non contaxia. Así que tranquilidade na casa se temos a alérxica, porque non vai contaxar o resto das persoas da casa. Que pasa? Como nos damos conta de que é alérxica e non vírica ou bacteriana? Porque empezan os dous ollos á vez. Os dous ollos á vez van a empezar, porque claro, son alerxenos que hai no aire, pólenes e demais, que afectan os dous ollos á vez. Empezamos con ese lagrimeo, pero a diferencia da vírica e da bacteriana, que casi non picaban, esta pica e moito.
Entón vamos a ter os ollos que parece que nos arden, que nos pican, que lagrimean, que están vermellos. Se temos todo isto, ese picor, ese lagrimeo, os dous ollos vermellos, moi probablemente sexa alérxica, e tranquilidade porque esta non contaxa, a non ser que os resto das persoas da casa tamén sexan alérxicos, empezarán con estes síntomas, pero non porque lles contaxemos nós. Vale, entón o manexo da conxuntivite alérxica vai por outros cauces, non ten nada que ver, pero claro, nas outras dúas, non, a bacteriana que é como máis fea, non, Sí. ca outra, o primeiro, como podemos previr contaxios, non? Porque ambas as dúas contaxian, non? Contaxan e contaxan moito, a vírica e a bacteriana. Que temos que facer na casa? O toalla exclusiva para nós, é dicir, se nós empregamos diferentes toallas na casa ou temos unha que compartimos, nada, a persoa que está con este momento na conxuntivite, toalla exclusiva porque senón caen todos. Hixiene de mans, fundamental, moito xel hidroalcohólico, moito lavado, porque sen darnos conta moitas veces frotamos o ollo, tocamos e logo tócote a ti e voute contaxiar, así que moito cuidado con isto. Se empregamos lentes de contacto e temos conxuntivite vírica ou bacteriana, fora. Esas Fora. lentes de contacto fora porque non as vamos poder poñer e ademais moi probablemente estean contaminadas igual que o propio lentilleiro, o propio estuche das lentillas tamén. Así que o ideal, se tivemos conxuntivite vírica ou bacteriana, é tirar ese lentilleiro, ter un novo, porque moi probablemente aí queden esas bacterias, eses virus. E logo maquillaxe tamén. Non sería ideal tamén maquillarnos se temos en un momento dese de que xa conxuntivite vírica ou bacteriana. Héctor, como se tratan? Cando ir ao médico? Pois mira, o tratamento é fundamental. O primeiro que temos que facer é, por exemplo, nesa vírica e bacteriana que dicíamos que era unha secreción moi fea, moi purulenta, temos unhas toalliñas que coñécense pouco, pero podémolas atopar en calqueira farmacia, se llaman toalliñas palpebrais e que realmente recordan un pouco a estas toalliñas de xel hidroalcohólico que viñan ou que as que dan nas marisquerías, non porque valleu moito, pero sí que nas marisquerías Que poderías. dan como este tipo de toalliñas así para limpiar as mans. Bueno, pois hai exactamente isto igual, pero é para limpar os ollos. É dicir, cando nos levantamos pola mañá e temos moita secreción, abrimos unha toalliña destas, ora non, aquí está. Abrimos unha toalliña destas e con isto mesmo lavamos o ollo con cuidadiño, frotamos o ollo, limpámoslo ben, porque isto ten propiedades calmantes, propiedades ademais para limpar ben o ollo, así que serían o xeito ideal de limpalas, estas toalliñas que podemos atopar en calqueira sitio. E logo despois os colirios, primeiro. O médico darános un colirio, seguramente. Moita lágrima artificial para lavar ese ollo con moita lágrima artificial e despois, no caso das bacterianas, sí que o médico nos dará un tratamento para probablemente antibiótico para acabar con esas bacterias e no caso das víricas non hai tratamento antibiótico, pero sí que teríamos tamén que lavar ou incluso se temos moito picor, hai algúns colirios que nos poden vender na farmacia, incluso sin receita, que nos van ir ben para calmar un pouquiño ese picor. Estamos vendo aí, digamos, os prazos de recuperación, querido Héctor, non? Se temos pois unha visión borrosa que tardará un pouquiño máis, se vai por este cauce máis rápido. En principio, ¿no? a conxuntivite podemos tratala na casa, con eso que nos vendan na farmacia, con esos colirios. Se vemos que decimos que en 2 días a cousa non mellora, senón que sigue igual ou empeora, sí que debemos ir a consultalo. Pero en principio é algo que con unhas gotiñas calmantes que nos vendan na farmacia e con moita hixiene de ollos e moita precaución para non contaxiar, podémolo en principio tratar na casa. Claro, pero sabes que pasa? A min, cando moitas veces me daban o colirio, que tes aí na man, non sei vostedes, pero eu nin idea de como pôr esas gotas no ollo, sobre todo pechas o ollo. Sobre todo se estás soa na casa. A ver, Héctor, danos uns conselliños de como aplicarnos ben o colirio. Non sabes tampouco cantas gotas botar. Claro, é que cando botamos o colirio, moitas veces hai persoas, incluso cando non lo botan ou non botamos nós, que pechan o ollo, non están aí, pero abre o ollo. Hai persoas que incluso que tiran con forza do párpado para arriba para mantelo aberto. Isto o que vamos facer é facernos dano. O ideal é deixamos o ollo normal e deste outro tiramos para baixo. É dicir, en vez de tratar de tirar para arriba para botalo, tiramos deste para baixo e botámolo aquí, nesta parte que queda abaixo e deixamos aí caer a gotiña nesa parte de abaixo. Que poden caer 2 gotas? Non pasa nada. Por qué? Porque a capacidade do ollo é de 10 microlitros. É dicir, unha gota normal, cando botamos unha gotiña de colirio, que vai caendo aquí a gotiña, cando botamos a gotiña, estas gotiñas teñen entre 25 e 50 microlitros, máis ou menos. Pero no ollo só caben 10. Que vai pasar co resto? Vai salir. Por eso a veces cando a botamos e pechamos o ollo, sai un pouco para fora. Es que nos caeron 2, non se preocupen, non pasa nada, caeron 2 gotas, é igual, porque o ollo caben 10, no ollo caben 10, o resto vai para fora. Pechamos o ollo e deixámoslo aí pechadiño. Se temos que botar 2 porque nos mandou o médico botar 2, botamos esa, esperamos co ollo pechado, un minutiño e logo xa podemos botar outra. Pero como digo, que caen 2, non pasa nada, porque o ollo ten a capacidade que ten e o resto vai por fora.
Ves como aprendo contigo, eu facía ao revés. Eu estaba aí diante do espello aí. E tirando para arriba. E tirando para arriba. Claro, o para único que baixo vamos facer é sempre. facernos dano e simplemente o que che digo, tiramos desto para baixo, o párpado de abaixo e botámola no párpado de abaixo. Unha gotiña aí cae e aínda por moito que outra persoa queira pechar o ollo, o de abaixo non o vai poder mover. Claro, Ese manipulámoslo nós. Trucazo. Así que para baixo botamos aí a gotiña e xa está. Que temos que botar colirio e pomada, porque ás veces son as dúas cousas. Primeiro sempre o colirio. Se botamos a primeiro a pomada e logo o colirio, facémolo mal. Primeiro o colirio, esperamos un minutiño, 2 e logo xa botamos a pomada. Maravilloso. Grazas como sempre, Héctor.